moi boa tardes, Juan. Ainda consta esta noticia, era unha persona moi coñecida en Santiago e seguramente moitos de vostedes que están na casa, cando vexan imaxes del, poderán recoñecelo, porque é unha persona bastante habitual tamén na televisión de Galicia, falando sobre todo da carne, sobre todo da tenreira galega. E tremendo, estaremos atentos a ver que pudo pasar para que unha persona normal, un traballador como a él, acabara morto a paus ás 4:30 da mañá en Santiago. É terrible. Pero bueno, estaremos pendientes, como digo. Vamos xa con outras cousas. Temos con nós a Aurora. Moi boa tarde, Aurora. Hola, boa tarde. Que tal? Estás con Antonio Muiños. Vouche dicir por qué. Porque mira, que a Aurora é a mellor polbeira de Galicia. A mellor polbeira de Galicia. Pulpeira, home. Pois veña, a mellor pulpeira, xa está. Pero parece ser, según National Geographic, que é unha revista, unha sociedade, que sabe máis que nós, decidiron que o alimento máis rico que hai non é nin o polvo, nin o churrasco, nin siquiera o brócoli. Dixeron que o produto máis rico que hai é, mira para aquí, espárrago de mar. Así se chama, non, Antonio? Sí, espárrago de mar. Que é exactamente? Bueno, o nombre é salicornia, ¿no? Pero ven sendo un vegetal de costa que se dá nas desembocaduras un pouco dos ríos, cando é a ría que chega ao mar, aí é onde nace nese intercambio de agua dulce e agua salada. Pareces un pouco espárrago de terra na forma, sabes, así en pequeniño. Non sei no sabor, Antonio. Ten un toque salino. Isto quizás é unha das cousas máis interesantes que ten, ¿no? Porque como é moi contenido en sodio, a hora de salar un produto, pues se pon unha ensalada e xa dá ese aporte de salinidade. Antonio, ainda aí onde ves, foi pioneiro en Galicia. Hai casi, eu creo que 20 anos que xa empezache a coller vexetais de mar, metelos en conserva. Digo vexetais de mar porque, claro, as algas non son vexetais. Non, as algas é unha familia aparte que non ten raíces, nin flores e tal. Os vexetales estos, aunque viven... O sea, as algas non son plantas. Non, é diferente, é unha planta, pero... Pois parecense ben, Sí, non ten nada que ver. Pero de contado nos explica as diferenzas, non sei se Aurora, xa que o produto máis exquisito, según o National Geographic, hai polémica. Aurora, probache unha vez as Antonio algas me ou dá vexetais de permiso, mar? eu quero probar, Hai que probarse en crudo ou hai que cocelo? Bueno, o normal sería escaldar un pouco e meterlo nunha ensalada. Se pode tomar en crudo perfectamente. Vamos, Aurora, veña. Pero... Cuidado, que Aurora é alérxico ao marisco. Ao marisco, non, isto non ten... Dalle pa diante. É vegetal, É vegetal total. No, pero un trozo pequeno en Europa. Sí, non, moi pequeno, vou coller moi pequeno. Un pequeno. Hai que escaldar e... Con isto podo che ben. Sí, no, isto que pasa é que... Gústache? Está rico. Sí, Sabe un pouquiño a sal. A sal. É que ten ese toque salado. Pensei que iba a estar peor, No, está bo, Antonio. Está ben, Claro. É moi rico en produtos antigos. Como faz habitualmente? No, normal é iso, escaldar e incorporar, aunque tamén se poden meter... Vale nun revolto tamén, un zumo, tamén se poden meter en revoltos e tal, pero un dos vegetales que moi rico en minerales, moi probiótico, bueno, vai un pouco cara ao futuro desto, sobre todo a vegetal saludable. Ten que ser sano se morres comendo desto. No. Perdidos. Ollo, que non so trouxo salicornia, chamase. Si, este é salicornia, espárrago de mar, sí. Trouxeche unha morea de produtos que despois nos vas a explicar as propiedades. Entendemos que haberá vegetais, haberá algas, algún que nos queiras destacar? Bueno, hai cousas moi interesantes. Mira, este é unha que vos vai gustar moito porque se o mirades contra a luz ten unha especie de gotas constantemente, non sei se te das conta. Sí. Aurora antes falaba, me decía, parece rocío. Parecía que ten rocío, non? Sí, tal cual. Chámase erva do rocío. Non sei se apreza. Pero ese do mar? Exacto, este vive en agua salada, pero ela, cando se satura en sal, o bota fora. Como bota fora? En forma de gotas. Pero vive dentro da auga ou na rocha? Vive dentro da agua, pero sale fora. Está curioso. Claro, estos vegetales viven, algúns, por exemplo, nas rías e outros incluso nas playas. Nas dunas de playas, detrás, hai vegetales de costa. Oye, queres ver que me gustou a min o espárrago de mar este? Está bo. Sí, este tamén é moi interesante para tomalo. Este se pode tomar, mira. Para que che aprobemos. Próbate. No. Ten a mesa completamente verde. Mira. Pero moi apetecible, visto así... Isto vives 200 anos se comes desto. No, isto é... Vai xe facer largo. No, pero este é carnosa. Pero vives 200 anos. Esta non ten nada que ver. Esta sabes que se está utilizando... Ten máis sabores outra. Sabes que está utilizando... Pero está rica tamén, Sabes que se fai con ela? Home, esta non sabe, a mí non me sabe. No, sabes que se fai tacos, se está utilizando moito para facer o taco japonés. Se lle metes un criollo dentro, claro. Algo igual. Aí doche. Pero está ben, está ben. Está rica. Ten unha textura agradable. Tierna. Sí. Cada unha ten a súa particularidade. En esta, Roberto, vos sorprenderá moito máis. Unha follica desta é a sorpresa... Estamos como as vacas, comendo verde. Mira a textura que ten o aroma, che vou dicir porque ten este aroma. Que rica. Increíble. Sabes por que ten este aroma? Buísima.
Isto con un pouquinho de queixo parmesano por encima. Esta sí. Qué rica. Un queixo parmesano rallado encima. Espectacular. Es probar. Esta vive nos Está moi acantilados rica. contra o mar. Entonces, ten un aroma Como se chama esta? a cedera. A cedera común. A cedera. Maravilloso, A min recórdame non sei se chaman así esas flores amarelas que comías de pequeno aos chuchameles. Justamente, os chuchameles. Sí, recórdame tal cual ese sabor. Tal cual. Impresionante. Pasa que esta ademais é endémica da nosa Ten moito costa. sabor, Esta collémola na costa de Lugo. Vamos a aprender hoxe con Antonio, Fantástico, vamos a aprender y sobre todo a ver alternativas para alimentarnos ben con produtos que temos en Galicia e tamén imos a aprender as diferenzas entre algas e vegetais do mar. Podedes ir enviando dende a vosa casa consultas para él. Seguimos con Antonio Muiños, experto en algas e xerente da empresa de conservas Porto Muiños, con quen imos falar do espárrago do mar, o noso manxar máis exquisito segundo a National Geographic. Aquí probamos todos e está ben rico. Aquí o poñemos de protagonista, Según National Geographic, o máis rico que hai. Máis saboroso Nin co polvo, nin ni co churrasco, percebe, que todo. Nada, máis rico. Tú probacho, Raquel? Non o probei. Ten moito sabor a mar, xa sabes que eu son especial con estas Ten cousas. sabor a mar, pero non é tampouco de Non. tolear, pero ten un sabor rico. Probou unha Aurora e dixo que estaba Sí. impresionante. Estaba rico, sí. Vale, pois probarei entón. Recórdanos, Antonio, onde se pode atopar o espárrago de mar. Dase sobre todo... No mar. Sí, cerca do mar, non no mar, nas aforas, un pouco na costa, ¿no? Na Imagínate, rocha. por exemplo, Illa da Rosa, pues, está cheo del toda a costa da Illa da Rosa, ¿no? E Cambaus, o Pedrido... Estas típicas vegetais que están bordeando Xustamente. a costa. Falamos antes... O que pasa é que non te fijas, pero ahora que o ves, seguramente que cando vais a Claro. playa, Sí, o verás é un que sí montón que o de veces. identificamos así, vendo nunha primeira ollada, sí que semella o típico que atopamos cando vamos un día Sí. de praia. Resulta que é unha exquisitez que se utiliza sobre todo en alta cociña, máis ben, ainda non estamos afeitos a cociñalo así na casa ou en, non? Claro, falta coñecemento. Falta coñecemento. Portugal, por exemplo, é habitual encontrar en supermercados. E está cheo de propiedades, non? Porque este Sí. tipo de superalimentos Sí, minerais. Hai un estudio do CSIC, do Centro Superior de Inteligencia, que estudiou todos os a contenido en fibras, en polifenoles, en minerales e tal, e di que é un dos vegetales máis saludables que vai haber para cultivar o futuro. Eso pasa ya moitas plantas, moitos vegetais do mar. Contaba antes unha historia ben curiosa sobre este que teño aquí, que se chama, xa non me acordo como chama. Verdolaga. Que está tamén no litoral, no borde, que tiña que ver que el dicíame que o coñece moi ben os gandeiros que tiñan vacas cerca do mar, non? Por qué? Sí, aqueles que teñan vacas vían que realmente as vacas iban a comelo donde había, incluso a veces cruzaban, por exemplo, na ría do Pedrido, cruzan un pouco a ría para un islote ir a comer. Para ir a comer desto, por qué? Por que iban as vacas a comer isto? Por o tema do toque salino que ten, ¿no? De todos ben sabido que as vacas se lles poñen pedras de sal para lamer e tal, e isto por o toque salado que ten, Sí, pues, unha vaca pon unha evidentemente, peza de sal e ponse a lamer. e isto por o toque salado, pues realmente é como moi Era un vicioso. petisco espectacular para elas, claro. Recordamos que unha cousa son vegetais de mar, como nos decía Antonio, outra cousa son algas. Entendo que si estos son vegetais de mar, non sei se teñen tempada, quero decir, como as verduras da horta. Justamente, e teñen todo Non hai isto. todo o ano. Non, e máis teñen, bueno, hai épocas que non hai, pois teñen toda esta función cos vegetales, teñen semilla, teñen flores, incluso moitas das flores se comen, a flor, por exemplo, de erva de rocío é moi exquisita, incluso se chama como anémona de terra, con ese símel de... Prova, Raquel, prova. É para probar, No, pero fíjate Espectacular, as gotas que ten, ¿no? E cando lle metemos no riego en cultivo moita agua de mar, que vai mezclada con agua dulce, pero se metes unha proporción de agua de mar, fai tantas gotas que é imposible que toques a folla. Queda todo totalmente metido. encapsulada. Claro, Qué se chulo. satura de sal e o bota fora. E se podemos, entonces, son moi semellantes, ou que existe un paralelismo tamén cos vegetais de terra, teñen a súa tempada de máis, podemos colleitalos tamén? Sí, non son Podemos tóxicos. Como granxas, cultivalos, quero dicir, como sí. Como horta, Claro. como ter unha horta. Sí, claro, non? como ter unha horta no mar ou isto... Claro, é que hai nos vegetales de costa hai cousas moi curiosas. Ti, por exemplo, na playa, cando vamos en abril, maio, que todos vamos á playa, hai un momento que, se nos fijamos ou se Bueno, observades... en abril a praia, tú de Viveiro vamos pouco. Por Vigo a veces vamos. En por Viveiro Vigo- vamos pouco a praia en abril. Pero en xunio e Da tal... pasear por ali, Claro, a ver. en xunio vemos que hai un montón de vegetales que se puxeron rojo. Sí. Eso é porque se Sí. saturaron en sal. E hai algún que vai a soltar un aroma, ese é un aroma de curry, hai unha erva que se chama curry de mar, que se dá nas dunas. Anda. E ten un aroma, se unha vez que o percibes Xa. cando vas no coche ao lado do mar, Xa se o hai o nunha playa, identificas. o identificas a varios metros. É que a alta cociña xa leva tempo traballando con isto. Falta, eu creo que ese paso, non? Que pase da alta cociña Claro. ás nosas cociñas, as cociñas da nosa casa, non? Neso estás ti tamén, por exemplo, que levas 20 anos nesto. Claro, depois hai outra cousa moi curiosa que é, tedes aí a leituga de mar, Esta de aquí? que se dá no mar, incluso contra a ría, se vai Esa indo é unha contra a alga, ría, sí que é unha é unha alga, chega un momento en que se seca e sirve de abono para os vegetales. Anda.
Da abono para os vegetais. Sí, termina Claro. secando, descompoñendo, é Bueno, un sustrato. aquí É un empregáronse- compost para os vegetais Empregáronse as mariños. algas moitas veces íase por elas para estercar as como abono, hortas, ¿no? claro, Das como abono. hortas, Claro. Pero digo eu, claro, faltanos dar o paso da alta cociña a consumila nas nosas casas, pero sin embargo noutros países sí que se consumen moito porque ti exportas... Veñen aquí por elas. Non sei que Porque países non ten exportas churrasco en máis. outros países. Entonces, Tamén é Bueno, verdad. sí, sí. Bueno, as rías gallegas. Que países son os que máis consumen? Estamos sobre 50 países hoxe en día. E cales son os que máis demandan? Os que máis son aqueles que teñen unha preocupación por unha alimentación saludable. evidente. Honestamente. Alemania, por exemplo, é líder, ¿no? Se vas, todos os países que se preocupan, países nórdicos e tal, van metendo as algas Sí. en pequena cantidad. E os vegetales cada vez máis, hai empresas, este día me chamaban de Chile, unha empresa que quere montar un cultivo de ficoide. É curioso porque en Chile se dá de maneira natural en todos os lados, porque iso foi unha falla de area que rompeu e subiu, e hai no a 100 metros da costa. E cal é Falabas de ficoide, iso, perdoa? Bueno, chamase a isto erva de rocío ou ficoide glacial. Esto. O erva da... Erva de rocío, gustame moitísimo máis que ficoide, non? Que é Hai máis sitios que bonito. chaman erva de hielo por eso. Que espectacular, Cal non é a sei se forma de percibe. comercialización máis práctica, máis cómoda para nós, para o consumidor? En esto todos os vegetales van en fresco sempre. Sí. Sí, antes probaste esta, non sei se... Pero para iso ten que haber un sitio onde se vendan fresco. Sí, pero cada vez máis as plazas animan a apostar vale. a poñer isto ao Eu público. probei antes esta Sin boísima. embargo, as algas vendedelas moito deshidratadas. En conserva tamén, non? Saltadas porque tipo fariña fai un condimento moi bo para... Claro, sirve como para case especiar, digamos, as comidas, non? Está moi bo, Un toque mariño. Cando facemos un rebozado de peixe, lle poñemos un 2% de lechuga de mar seca, e tal, e cando Potencia frimos ese moitísimo, peixe, non? Potencia moito. Ahora que estábamos vendo esas imaxes subacuáticos, creo que está ben recordar que, por moito que esteñamos nas nosas costas, non podemos ir a apañalas. As que? Os vegetais de mar ou as algas, non? Nada desto. Non hai unha limitación. O que son non son tóxicas, non? Pero non hai que ter un carné de extracción para... Para as algas Das hai algas unha sí, normativa, nos vegetales non hai. O que vale. pasa é que nós o que temos é cultivo. Domesticamos, collemos a semella, como calquera agricultor, Vale. e trasladamos e domesticamos. Te sorta, entón. Horta mariña. E temos que trasladar agua de mar para facer o rego. Claro, tendes que recrear, digamos, Xusto. as condicións que tería Vale. de xeito natural no mar, pero eso ten a súa complicación, eh? É observar, saber cando a planta vai evolucionando e saber se te pasas en sal ou non te pasas e como vai evolucionando. Que arte, sí, É señor. moi interesante. Facemos un repaso a todo este buffet que temos aquí, que dende logo a pinta é maravillosa. Tiñamos, pois, esta... Aí son algas, non? Dese lado que está Bueno, Juan, non? esta erva non, o resto son algas. Estos son Esto sería un vegetais. vegetal marino. Esta erva. mariño, Protista, ¿no? veu unha cabeza ahora. ¿Eh? Pode ser reino protista, as Sí, algas. sí, sí. Que estás Ya aquí? de pequeno. De pequeno, As algas sí. non son animais nin vegetais, claro. Sí, non forman parte do As algas reino non son animal nin nin do animais, vegetal. nin vegetais, nin bacterias, nin... Era reino protista que se chamaba. Penso que sí. Pode Esa ser. é a... Me veo ahora a cabeza. Bueno, foi un momento eureka, Tuvo unha claro. conexión coa infancia. A ver, isto entón viría por esta banda Vegetal. porque é un vegetal mariño, Sí. E aí son algas. erva de rocío. Leituga de mar, esta calé? Esa é unha gracilaria. Aquí temos o ramallo de mar. Os ramallos, e esta sí que é Dos que típica. máis se consume, non? Sí. Esta é ca que facemos as perrucas cando estamos xogando cos cativos na praia, verdade? Son estas típicas. Bueno, esta podes facer un caviar espectacular, eh? Sí? Si ti, mira, simplemente chego a... Pero esta comes en cru tamén. Sí, sí, Cómese tú, cru. En un minuto, mira, chego a facer un A caviar. leituga non se come en cru. Pois está igual. A ver, pero se botas un pouco de aceite e vinagre... Isto podes... Mira, recén de amar que non vexas. Para morrer comendo isto, tens que comer A Juan dous seguro que isto camións lle cada día. encanta. Pero mira, esto simplemente... Aí está, Raquel. Mira que caviar che fixo, eh? A ver, Juan, toma. Probad, animarse. Sabes que pasa? Eu teño un No, no, problema, No, Antonio. tú non tens ningún problema. Sí que Eso tens que teño, probar isto. mira, eu aquí Que tes a tensión Se vai- muy se alta. vai a No, sorprender. aquí teñenme moi porque eu ata o marisco lle boto maonesa para suavizar un pouco ese sabor a mar. Entón, non sei se isto vai ser demasiado No, no, para min. pues, a animarse. E nunca te detiveron por botar Ani- Polo de animarse. agora non, é iso que eu estou contando en público. Ainda non a vin comer na lasaña, Raquel, en anos. Tampouco eh. digas. Bueno, proba que é un caviar. Vouno é un caviar, probar, veña, sí, vouno probar. Un pouquiño. Sabe a mar, claro, mar. Pero está salgadiño, está bo, eh? Sí, ¿no? Aí tes todo o Atlántico. Sí, señor, todo o sí, Atlántico señor. metido na boca. Está bo, sí, Ao sí. picalo moi fino, se reparte na boca. Eso é, que é como que enche a boca con sabor. Está moi bo, sí, señor. Esto posto simplemente encima un pouco de polvo, espectacular. Claro, sí. Ben, maravilla. Botes polvo encima, ou se pos unha tira de churrasco, claro. Un peixe, No, un pero peixe. Antonio. isto nunha tostiña de pan tamén, eh? Ah, Quero mira. dicir que non precisa moito máis, como poñerlle unhas oviñas de caviar, efectivamente. Sí, No, é que caviar tal cual. sí. Antonio, Qué rico. sempre dicimos que o marisco das nosas rías, os peixes tamén das nosas rías, que son dos mellores do mundo polas condicións das rías, non sei se podemos decir o mesmo dos vexetais de mar e das algas.
Sí, o tema dos vegetales son por os hábitats, o que vos decía antes, nas dunas temos, esta, por exemplo, que un toque a cedera, pois temos unha cedera moi suave tamén na area, temos un montón de hábitats diferentes, as desembocaduras, e iso fai que hai unha diversidade enorme. Iso, temos as rías, máis despois onde estamos situados, no sur de Europa, que temos un clima... E Portugal vai por diante de nós ou por atrás? No, nos en Galicia vamos diferentes, vamos un pouco moi por encima, pero por tema das rías, Portugal. Somos unha superpotencia nisto. Temos xusto as condicións axeitadas e a diversidade precisa para ter, pois iso, ser unha potencia mundial en este tipo de produtos. Hai que dicilo orgullosos, claro. Sí, somos unha referencia. De feito, se mirades no mapa mundi, mirades, estamos entre paralelos, tema de luz influye moito tamén no tema do crecemento de algas, estamos ao mismo nivel que Xapón. Mira ti, onde existe unha tradición e unha cultura xa... Somos os dous países máis lonxevos do mundo. É verdade, España e Xapón. é verdade, por algo será. Eso é significativo un pouco. Tamén influye a sol, a temperatura da agua, e por eso somos, creo que estamos nunha zona privilegiada. Que maravilla. Fantástico, Pois pois... a comer verde, vegetais marinos. Sí, claro. Sí, aparte que te digo, esta, por exemplo, é unha espinaca de mar. É moi similar á silvestre, simplemente que a textura... É como un Si poquinho tampouco me máis... convences, porque a silvestre tampouco a espinaca... Bueno, pero podese facer en moitísimas presentacións. Claro, xente que a come, a espinaca de terra. En ensalada, xente que a en come. revolto. Ai, mira, É tal cual a a celga celga, é super parecida. Sempre se lle den aos cativos para castigalos. A espinaca, non? É unha pena que non puidéramos traer o curry de mar, Qué porque chulo. crearíamos un ambiente de Sí. aroma a curry. Bueno, xa cheira ben isto que trouxe aquí. Pero o curry Está é moi ben. distinto. Sí, señor. Hai Creo cosas que moi temos unha interesantes. consulta para Antonio. Anda. Hola, quen anda aí? Mónica. Hola, Mónica, Hola, contanos. Mire, eu quería facer unha pregunta. Teño unha pequena dúbida. Hola? Sí, sí. Adiante coa dúbida. Teño unha dúbida. As algas se poden consumir así directamente ou terían que pasar por un estilo de depuradora ou algo semellante? Se as apañas ti, queres dicir, non, Mónica? Non se as mercas xa envasadas, senón, se ti apañas algo, se iso se Home, pode... non, a miña intención non é apañalas, pero teño a curiosidade se levan un procedimento. Ah, vale, vale. Ajá. Pois non. Graciñas pola pregunta, porque é unha duda que hai normalmente en toda a xente que nos encontramos cando vamos a mar. As algas non filtran agua, entonces nunca collen toxina, non? Entonces non teñen que depurarse. O único que, evidentemente, hai que recollelas en zonas limpas. Por exemplo, se colléramos nunha zona moi cerca dun astillero, pois o tema de limpar os barcos podía afectar. Claro. Por o tema da O sea acumulación de que metales. sería como outro tipo de verdura e se pode consumir directamente. Justamente. Bien cru. Sí. Ibas paseando aí pola E praia. lava, non, tamén se lava sabes que en a cru terra, tamén se non? pode. Algunha é moi dura, algunha. Sí, aquela bala pasarlle unha auga tamén se lle pasa a leitú, Home, xa. Os tomates, os pimentos tamén hai xente que lle pasa unha auga. Pero a alga e o vegetal de mar xa está en auga, non? Pero esa auga do mar ten bichería tamén, Pode ser. O que te pensas que a auga do mar, a auga do mar ten bichería. Claro, filtran non filtran, A pero xente pode. iba ali a curar as feridas a auga do mar, isto cura, eso non cura, isto é peor. Non cura a auga do mar as feridas, todo o contrario. Non. Alguna cousa máis, Mónica? Pois nada máis, moitas gracias. Gracias por chamar, Mónica. Unha aperta. Chao. Así E que atrévanse. era unha dúbida bastante común, polo que di aquí Antonio. Si todo o mundo pensa que cando hai marea roja non se poden comer Claro, as polo algas. das toxinas e iso, que con marisco é tan... Pero non filtra, entonces evidentemente non ten. Pois Antonio, Moitas gracias, Antonio. Grazas Moitas e gracias a parabéns unha vez máis porque es un pioneiro Primeiro de Galicia que nesta se- industria, sí, claro que sí. sí, señor. E a ver se nos animamos máis a consumir estes produtos que están ricos, damos Vamos. boa conta e ademais son ben sans.